Buenos días. Un placer intervir nesta Cámara. Dicir que os autores desta moción, o Partido Socialista, gobernaron este país moitos anos. Gobernaron en 3 etapas ou ciclos políticos diferentes nas que creo que tiveron ocasión de reparar esta situación. Penso especialmente nas 4 legislaturas acontecidas entre 1982 e 1996. Se está falando constantemente dun pasado no que parecería que non houbo posibilidade de intervención. É verdade que na segunda desas etapas de goberno elaboraron unha lei de memoria limitada, tibia, como xa se dixo aquí, incapaz de chegar plenamente ao fondo dos asuntos reais, creo que primeiro aconteceron e motivaron o fin da República Española, e despois crearon un réxime a modo, diríamos, de universo ensimismado, discriminatorio, directamente criminal. Unha lei capaz de resucitar cuestións que quedaran ata entón inscritas no ámbito, verdade, que activista, asociativo, pero creo que presidida por un demérito. Non foi quen de contentar aqueles que estaban involucrados na defensa e restitución da memoria histórica. Debemos dicilo, e vou lembrar que a restitución da memoria neste país é principalmente debida á sociedade civil, hoxe que nos acompañan, non colectivos de inxente traballo, ademais. Esta lei foi un avance, sí, evidentemente, pero nin desde perspectivas, creo que morais ou xurídicas, acababa de resolver o problema, e creo que chega o momento no que a historia ven a dar a razón non a tantos que reflexionaron sobre isto durante anos de silenciamento, de mirar para outro lado, e ao final, pois casi diríamos como unha ironía macabra, evidentemente non podemos vanagloriarnos de accións que non foron máis que retardadas ou eludidas en beneficio, ademais creo que dunha tardía reconciliación que, visto, tampouco chegou a expresarse con firmeza. Creo que a pusilanimidade se paga cara e, en parte, ven de estouparnos na cara co desenmascaramento ou saída á superficie daquilo que o Partido Popular sempre soubo deixar nun discreto segundo plano, ese polo extremo e nostálxico da dictadura que encarnan algunhas propostas políticas recentes. Son moitos os exemplos contundentes. O senador Mulet creo que formulounos de maneira moi apropiada. Vou dar 3 moi rápidos. A tentativa onte dunha ministra nesta Cámara de compararnos con outros países. De verdade, temos algo que ver cos procesos de memoria acontecidos sin máis longe en Italia, en Alemanha ou incluso, engado, nas dictaduras do cono sur da América Latina? A resposta creo que é non. Segundo, as propiedades dun espolio, o Pazo de Meirás, a Casa de Cornide, todo ese patrimonio. Fronte ao espolio, creo que o patrimonio estatal merece respeto e recuperación. E unha terceira circunstancia, un exemplo que teño a man, porque vostedes, o Partido Socialista, gobernaron a cidade na que nacín entre 1983 e 2011, foron 28 anos de gobernos socialistas e non foi ata 2015, xa con outro goberno municipal, no que desapareceron do Rueiro nomes tan exentos de honras como Mola, Sanjurjo, Millán Astrai ou División Azul. Non sempre penso, División Azul, se o nazismo sirve de excusa ou metáfora para atribuir todos os males da humanidade, imaginen o pesar da xente que moraba, que vivía nesas rúas. Podemos debater mil horas sobre a guerra civil, recoñecer erros e excesos, detectar todas as complexidades do sucedido, creo que nos corresponde como sociedade madura, pero é verdade que as honras e distincións dunha sociedade democrática non poden ser, non deben ser nunca para os asasinos. E iso nos borra da memoria, e iso non os borra da memoria nin da historia, e creo que a nosa historia, afortunadamente, tamén é rica en colectivos e persoas que contribuíron ao benestar social. Debemos, pois, analizar con obxectividade e mesura este período tan amargo do noso pasado inmediato, e por iso creemos que o esclarecemento da verdade nunca é resentimento nin revancha. A restitución da dignidade non pode derivar en obxecto de persecución nin a deixación de funcións, convertirse en motivo de paz social algunha. E non debe haber rasero. Efectivamente, como lembraba o senador Martínez, a memoria dos gañadores da Guerra Civil española foi honrada e restituída desde a finalización mesma da guerra. Pero creo que as consecuencias desas medidas timoratas están á vista. Envalentonamos a familia do dictador. Deixamos de pensar en cal é a orixe de parte da riqueza ou tantas fortunas no noso país. Permitimos o nacemento dun partido con ideario e proclamas impensables nun país civilizado. Caricaturizamos parte do noso legado falseando as razóns da guerra e ninguneando a brutalidade posterior. Negamos a memoria democrática. De verdade, ninguén vai reescribir a historia, pero sí debe cualificala como merece, para que xustamente, eu diría, hoxe que se fala de víctimas, que ningún dos cidadáns considerados perdedores da guerra, unha guerra ocasionada, por certo, por un golpe de Estado contra un goberno legal, poida seguir sentíndose despreciado, ignorado ou víctimas de abusos tantas veces obviados. Por lo tanto, fagamos algo máis que reformas, rematemos cun problema, unha anomalía que creo que avergoña as sucesivas xeracións de cidadáns, e para isto convén pasar da abstracción, do decorativo
da publicidade e o electoralismo, diría eu, a concreción do xusto, porque, ademais, iso, por certo, creo que é a esencia da política. Moi agradecido pola súa atención. Muchas gracias, senador.